comandos. Intentaremos nos facer coa Vila de Foz. ¡No conseguiremos! Según contan as lendas, foi máis ou menos na Idade Media, século 9-10, cando os normandos arrasaban as costas galegas. Según conta a historia, que un obispo, que era San Gonzalo, cada vez que o obispo se axeonllaba no chan, as naves vikingas afundían no fondo do océano. Vamos a pegarles unha paliza aos paisanos e roubarlle as mulleres todas e arrasar o pueblo. No norte, a xente de mar estamos moi curtidas, estamos preparados para calquera que veña atacarnos. A miña tropa realmente ainda non chegou, porque este día se ven todas as esquinas. Nosotros vamos a perder como todos os anos. Vimos sempre aquí, pero sempre perdemos. E volvemos. Eu sempre levo armas grandes. Mas esa vez tamén levo unha grande. Tipo de arma e vamos a ir con todo o noso traballo. Temos aquí un forcado, unhas cuantas pedras e esperamos ganar. Somos poucos, pero moi poderosos. Escobazo limpio. A zapatilla e a escoba sempre funcionaron. Vai chegar o Obispo Santo. Vamos a representar agora unha peza para celebrar que nos acabamos de ganar esta pelea. A batalla foi moi dura, moi dura. Tivemos que baixar e dalo todo cos focegos. Dragon Bar, que sirve para desplazarse, non ter que tirar do carro. Trae os suministros principales. O salón comedor, desde a cerveza de cápsula, pois sale a cerveza xa con abundante espuma. Pensando un campamento da época vikinga, recreando que fielmente os materiais e as técnicas que se usaban na época. Isto é tablet weaving, que é un telar de tablillas, é con unhas tablas e unhos hilos e un patrón que tenes que seguir a hacer dibujos. Vale? Podes hacer cinturones, podes hacer tamén adornos para a roupa. Se data desde a época dos egipcios. Unha machada danesa. Era a machada clásica de combate dos normandos. Dos vikingos de todos os povos escandinavos. Isto é precioso, como os rapaces pequenos, igual. Estamos luchando, estamos luchando agora de verdade, pero de verdade, de verdade. Bueno, canto teña hacha na mão, non vexes un mato, abro a cabeza. Combate con dúas armas, coa espada e co hacha. Me hacen trampas y me, claro, me ganan y yo no puedo hacer nada. Luego dicen que yo soy el malo. As probas na que tens que ir facendo zigzag, pasar por debaixo da palla, pasar por o laberinto para coller unhas patacas e unhas piñas. Somos moi áxiles e temos que gañar porque non nos temos que deixar vencer. Rebeldes ganadores! Normandos invadiron o Xefoz. E despois do desembarque que toca, tempo por xogos, 3, 2, 1, agora! Primeiro, 1, 2, 3, e xa coñes o ritmo e xa ibas todo seguido como a paquete de chocolate. Solo en Foz se vai ver unha carreira de saco sacato.
É un inclusive. Estamos co comité olímpico entrenando nas competiciones de barriles. Estamos super en serio. E aí había un vaso e quitaron la hora porque era trampa. O equipo estaba comprometido. Entonces, con un equipo comprometido, pues... Llevamos desde el año pasado entrenando. Costó uno, sí. Ok. Tres barriles, dos corazones, solo un sueño por cumplir. Que se preparen os pocenses, porque o ano que ven volveremos cos ateiros todavía máis afiados.